Ola, que tal? Moi boas, benvidos a unha nova entrevista aquí en Atlántico TV e hoxe con José Ángel Porri de Jinetes del Trópico. Que tal, como estás? Moi boas, pois nada, encantado de estar aquí con todos vos. Vamos a falar un pouco de música, esa cumbia galega que vos levades, e vamos a falar dese concerto do Venres de hoxe que tedes na Pecera. Ois, o público vigués gustalle a cumbia e o merengue? Sí, temos constancia de outras veces que a xente o disfrutou e nós con eles, a verdade que nos encanta vir a nosa cidade, que é a de Vigo. Vai ser unha boa festa, non? Entón, hai que... Esperemos, non teño dúbidas de que así vai ser. Porque a partir do comezo da xira de 10 anos, levades xa no escenario. Pois sí, son 10 largos anos que moita festa. Tamén hubo días que, oye, hai que saber pregar Sí. cando hai pouca xente, non? Porque é moi fácil, cando hai moita xente, é moi fácil estar arriba do escenario. Moi fácil, entre comillas, non? Pero despois, iso, moita festa, moita cumbia, moito merengue, os halagos, a xente que che ven na boa, que iso ao final enche, nos axuda a continuar e a seguir, esperemos que, como mínimo, outros 10 anos. Hai moitos festivais, moitas anécdotas, non sei se podes contar algunha, a mellor anécdota que podas ter. Anécdotas. Que se poida contar, digamos. Ostras, ahora sí que me pillas. Teño unha moi boa, o día me cumpleanos, pero non podo contar. Por, bueno, desgraza para vos, pero sorte para min. Pero ahora sí que me pillas, non che podo comentar algún agora mesmo. Bueno, deixarémolo igual po final, porque comentabasme, Porri, que non levas dende o principio, levas prácticamente dende a pandemia. Como foi a esa entrada no grupo? Pois sí, podo decir que son dos poucos que tuvo a sorte que gracias á pandemia sacou algo positivo, que foi o de unha baixa no grupo por tema de COVID. Nada, meu patrón, nese caso Toñito, me comentou se lle botaba unha man. Eu sabía as cancións por un CD que me regalara el, entón dixeme se lle botaba unha man e tal, e así comecei, así foi a miña andadura. O primeiro fin de semana que hubo doble bolo, o seguinte fin de semana outro doble bolo, e comecei así. Enganchache bolos tras bolos, Si, tens que quedar sí ou sí, e aquí estamos. Sí, porque aparte, xa comentábamos fora das cámaras que o grupo non ti, pero o grupo sí que estivo no Got Talent e que foi unha experiencia moi boa para o grupo. Pois sí, viñan de estar no Rebullón, na sala Rebullón Sí. Puxeiros, e de feito fixeron unha canción con eles ese día. Creo que fora unha vez unha colaboración que fixe con eles, é verdade. Iban a Got Talent. Bueno, temos que marchar para Madrid a media mañán ou a principio da mañán ou tal, e se os acompañaba. Non puiden ao final, quedoume aquela pena, porque houbera ido de público, me houbera gustado estar naquele teatro e disfrutar como disfrutaron eles, porque cando entrou o tema da gaita foi brutal. Sí, disfrutaron moito os jueces, non sei se Risto bueno, Risto xa sabemos como é, oye, que é respetable, ten que haber sempre, como se suele decir, perdón, Risto unha ovella negra, pero bueno, pasa nada. Sei que tedes xa traballado cos grupos de Tanxugueiras, Lontreiras. Recordo unha canción con Dubioza Collective no Revenidas no 2023. 2023. Contame un pouco esa experiencia co grupo serbio. Pois sí, Toñito nese caso ten boa amizade con eles, e nada, sabía que iban a vir a Galiza, entón avisarnos se queríamos ir a facer unha colaboración e tal. E alá nos fomos o Son Ruías, ali a Bueu, e foi brutal. Foi unha canción de 3 minutos que nós tuvemos 2 minutos encima do escenario e como se xogaron 3 partidos nun día, porque tiñan os semelgos reventado de tanto saltar, de tanto adrenalina, estaba a tope, foi brutal. Aquilo foi unha experiencia a nivel personal, foi brutal. Non sei se este ano xa están eles, o Dubioza, confirmados por Revenidas 2025, non sei se dades tamén esta sorpresa. Non sei, non se podría desvelar. Vamos a deixalo ir.
Porque ahora xa tocando un tema un pouco máis serio, porque se está vendo nos últimos anos con estes grupos que mencionei, con Tanxugueiras, con Lontreira, con as fillas de Casandra, que a música galega está sendo, digamos, a referencia da cultura galega. Eu creo que, Porri, estarás de acordo comigo que iso é moi bo para Galiza. Para a industria musical nosa, por exemplo, é moi boa. É verdade que é un referente agora mesmo a nivel xa máis que europeo, non? Esperemos continuar así, porque a música galega temos aquela nosa lingua que é bonita, ten partes, ten moita retranca, ten... É para mí un idioma, obviamente, que vou dicir eu do meu idioma, un idioma moi bonito. E me gusta que traspase fronteiras. Non sei se tedes tamén xa concertos programados fora de Galiza ahora mismo, de Galicia. Fora de Galiza agora mesmo, no. Así que a partir de setiembre vai haber cousas novas, xa máis ben fora de Galicia, verdade? Nada, de momento este ano estamos o Festival da Luz, un festival que saliu a cartel outro día, xa me fervía o WhatsApp dos compañeros, oye, que vas estar, oye, tal, xa os amigos que van todos os anos fixeron a raíz de unha historia que lles pasou, fixeron moita amizade co que monta o tinglado, dixéronme, vamos a tirar o escenario abaixo. Literalmente dixeme, vadevos cagar. Porque vamos subir o escenario, non sei que, xente do meu povo que vai ir bastante xente, porque me empezou a nombrar, xente que xa comprou a entrada con antelación, e si, ali van a estar. E que ese sonido que tedes, esa cumbia, ese merengue con ese toque galego, coa gaita que comentabas antes, non sei se existe en Galicia ese tipo de son, a verdade. Descoñezo, pero bueno, eu penso que sí, non sería capaz de decir agora que grupos, pero sí, hai máis de algún, hai, non? Bueno, é algo que combina bastante ben. Sí, sí. Ao meu gusto, obviamente, sabes que para gusto hai colores, claro, pois habrá xente que lle guste máis, outra xente que lle guste menos. O que sí, a ver, nós temos unha música máis ben propia, entón a xente non saber as letras é un pouco, digamos, fastidia chegar a un concerto a veces que non che sepan a letra, pero, sin embargo, temos uns estribillos moi fáciles e a xente, queiras ou non, se está metido na festa, no festival, na sala, e os canta contigo e iso mola muitísimo. A mí, a nivel personal, me enche mogollón. Aparte estamos xa entrando en maio, esa música de verbena que está empezando a entrar, iso gusta moito. Para finalizar, Porri, quería preguntarche que lle queda a Jinetes del Trópico para facer nun escenario? Pois, que lle queda? Boa pregunta. A ver, temos que ter máis un pouco de coreografía para ter un baile, para que a xente non se baile con nós. Despois, non sei, facer un desnudo no escenario, non, ainda que a veces o penso, porque eu son moi amigo de esplayarme a veces cando estás en eufórico, en plan cachondeo, facer festa, que a xente se divirta, pero si non sei, nese caso, algo, obviamente, sempre queda, sempre no tinteiro, sempre quedan cousas por facer, non sei. Non sei que che podría decir. Vou propoñer unha cousa que queda facerlle, tocar en Castrelos. Como ve? Ostras. Estamos igual falando... Abel, desde aquí, invítote a que escutes a nosa música e, polo menos, a ver. Pode ser unha boa festa. Pode ser unha moi boa festa. Damos fe, polo menos de teloneiros, por que non? Como festa vai ser hoxe na pecera, que vaya a xente, que o disfrute e, sobre todo, moitas gracias por estar aquí, Porri. Moitas gracias a vos, o dito, mañá 9:30 na sala da pecera, vinde, se non mercastes a entrada, pois vinde, mercadea, porque vamos a pasalo, eu non esperaría que me contaran. Alá vos. Moitísimas gracias, Porri, por estar aquí.